O vindeiro domingo 22 de decembro, a Banda Municipal de Música de Boiro vai celebrar o xa clásico concerto de Nadal. Terá lugar na Igrexa Parroquial Santa Baia de Boiro a partir das 9 da tarde. Desta vez contan coa colaboración dos coros de voces brancas dos colexios Santa Baia, Santa María do Castro, a coral da Escola de Música de Boiro e algunha que outra sorpresa máis.